Que tal? Moi boas noites. No contrastes desta noite viaxamos ata o Concello de Roi. Sinto anunciarlles que esta localidade non vai ter debate neste 2019 aquí en Canal Rías Baixas e, dende logo, por nós non vai ser. Das 4 formacións convidadas a este faladoiro, todas menos unha, menos o Bloque Nacionalista Galego, declinaron o noso convite. O resto ou non lles interesou ou, por motivos da xenda, tiveron que rexeitar esta invitación. Paso a explicar agora cada unha desas ausencias. O candidato do Partido Popular, o actual alcalde, o popular Ramón Tojo, declinou o convite explicándonos que non se sinte cómodo nisto dos platós de televisión. Bueno, pois é algo que nos respectamos completamente, como non podía ser doutro xeito. Imos co candidato do PSDG-PSOE, Manuel Regueira. Díxonos que tiña problemas para cadrar a súa axenda porque contaba estar desta hora, xusto cando estamos a gravar este programa, nun meeting da súa formación política. E, por último, o candidato de Xente de Rois di que sí que quería participar, sí que estaría encantado de estar esta noite aquí connosco, pero, segundo nos indica, está de viaxe e non volve ata mañá a Galicia. Con todo, insistiunos que tiña moi boa disposición a formar parte deste programa. Feitas xa estas referencias en canto ás ausencias, se lles parece, paso a saudar a única convidada desta noite, a candidata do Bloque Nacionalista Galego, a señora Begoña Ares. Moi boas noites. Boa noite. Se lle parece, antes de entrevistala, imos ver algún dato máis do Concello de Rois. O Concello de Roi, situado na comarca do Sar, ten unha superficie de máis de 92 km². A localidade está dividida en 12 parroquias. A poboación do municipio reduciuse nos últimos anos. Na actualidade viven en Rois 4.564 habitantes, segundo datos do Instituto Nacional de Estatística. No 2014, pola contra, contabilizábanse 4.767 veciños. Nas eleccións do vindeiro 26 de maio elixiránse 11 concelleiros, os mesmos que na actualidade. Hai 4 anos, nos comicios do 2015, o PP foi a forza máis votada, facéndose con 7 edís. O BNG mantívose como segunda opción con 2 representantes. O PSDG, pola súa banda, fíxose cun concelleiro. Na corporación xurdiu unha nova forza, Xente de Rois, cun único edil. Deste xeito, Ramón Tojo revalidou a súa maioría absoluta. O Popular ostenta o bastón de mando dende o ano 2007. Por número de votos, o PP fíxose con 1.603 apoios. O BNG, pola súa banda, foi respaldado por 630 veciños. Os socialistas sumaron 300 papeletas e Xente de Rois, por último, contou coa confianza de 242 votantes. En canto a participación, no 2015 superou o 72%, 8 puntos menos ca no 2011. Bueno, pois xa o víamos agora na introdución. Rois é un concello moi extenso e tamén cunha poboación moi dispersa, con moitas zonas rurais. Voulle preguntar, señora Ares, como cree que se atopan esas infraestructuras da parte máis rural do municipio e que propostas ten a súa formación para dar resposta a esas necesidades dos veciños. Sí, efectivamente, Rois é un concello eminentemente rural, ten moitísimos núcleos de poboación, ten 313 núcleos de poboación, 313 aldeas, e efectivamente levar os servizos a todas elas é unha labor complicada e máis cando o orzamento do concello, pois efectivamente, é limitado. Sin embargo, nos consideramos que é unha tarefa posible sempre que se faga desde unha planificación previa, é dicir, o goberno actual do Partido Popular limítase un pouco a actuar a través de subvencións, axudas puntuais que van chegando, sin unha planificación xeral. Entón, as infraestructuras necesitan, por unha parte, dotar os servizos de maior número de plazas. Temos agora mesmo a gardería municipal desbordada debido a un pequeno incremento do número de nacementos que se produciu nos últimos anos, a pesar de que estamos perdendo poboación. Tamén a atención aos maiores, centro de día, dependencia necesitaría, e despois, por suposto, infraestructuras o que serían físicas, que creo que era máis o que te referías ti, sería tamén necesario melloralas. Temos unha das principais vías de comunicación que pertence á Diputación, que xa tuvo unha mellora importante nos últimos anos, pero aínda así podería mellorarse todavía máis. E a outra principal vía de comunicación que conecta o núcleo de Urdilde co
de Rois, pois tamén poderíase mellorar o trazado. Logo tamén outros servizos básicos, como podría ser as depuradoras para o saneamento e a auga potable até os diferentes núcleos, pois tamén sería unha prioridade. Precisamente tamén te quería preguntar pola cuestión do saneamento, porque sí que é certo que é difícil non levar eses servizos a todos os veciños. Nese sentido, que liñas quere impulsar o BNG no tema do saneamento? Insisto, aí o fundamental sería a planificación. Entonces, nós o que apostamos sería por poñer eso, ou ben unha única depuradora que aglutinara diferentes núcleos dando o servizo, ou ben, naquelas onde non sexa posible, poñer mini depuradoras. Agora mesmo hai moitos núcleos que están funcionando con fosas sépticas, xa son de infraestructuras de fai bastantes anos, pero que aí ni se molesta o Concello, o Goberno, en limpalas. Entonces, eso está xerando unha serie de residuos que en moitos casos verten directamente ao río, ao caudal público que logo acaba no SAR, e é un problema de contaminación que nos quixéramos atallar. Entón, primeiramente, saneamento naqueles núcleos que non teñen, que tamén en grande medida acaba nos nosos ríos, e despois aqueles que teñen xa un saneamento implantado pero que non funciona porque non lle pode dar servizo porque están atascados, pois limpalos e logo ampliar esa rede de saneamento. Sobre os servizos que xa hai no Concello, vostede que cree que compre mellorar, non sei, servizos de educación, piscinas, centros de día, que precisa e que compre mellorar o Concello? A ver, un dos principais problemas que ten agora o Concello, e xa se apuntaba tamén no vídeo, é o tema do despoboamento. A maior parte da mocidade, cando se quere independizar, quere formar unha familia, quere vivir por súa conta, non atopa en Rois ben vivenda na que poder independizarse pola súa conta, ou ben os servizos básicos que chega a topar noutros concellos e que, por eso, opta pola opción de irse afora. Aparte, lóxicamente, o tema do emprego, que é unha das principais causas de emigración, non só a concellos veciños, sino tamén ao estranxeiro, incluso. Entón, nós o que apostaríamos sería por conseguir que o Concello de Rois sexa un concello no que a nosa mocidade quixera e puidera instalarse e quedarse a vivir ali. Entón, para iso que necesitamos? Necesitamos primeiro que teñan facilidades para acceder á vivenda, entonces axudas á rehabilitación, axudas á hora de poder construir, mirar se o plan xeral urbanístico actual responde a esas necesidades ou ben é necesario modificalo para permitir que eses mozos podan construir a súa vivenda, e despois os servizos, que é o que ibas ti, e efectivamente, xa mencionei antes, o tema da gardería sería un dos básicos, e despois tamén a atención á terceira idade. Está completamente dispersa, ten moitas dificultades de comunicación co que sería a capital do Concello, co centro de saúde, co Concello. Entón, tamén unha das opcións que barallamos é a conexión a través de algún tipo de medio de transporte. Valoramos a posibilidade de autobús, ben sexa compartido, ben sexa de outro tipo tal, pero temos que diseñar algo que permita achegar ben as actividades do Concello aos núcleos de poboación e que esas maiores teñan facilidades para chegarse ao Concello. Comentaba vostede agora que os mozos non marchen, pero outra cousa distinta é que xente de fora veña a vivir a Rois. Nese sentido, que se pode facer no Concello para que a xente veña a vivir a Rois? A ver, Rois ten moitísimas potencialidades porque somos un concello que, ainda que somos rurais, estamos na periferia do que sería unha cidade importante como é Santiago. En moitos dos núcleos importantes, tanto onde está o concello como Urdilde, estamos a menos de 15-20 minutos do que sería o centro de Santiago. A xente se vai a vivir a Bertamirán, se vai a invertir. Non queremos tampouco unha urbanización en Rois, pero sí que é mellor a posibilidade de facilitar que o solo estea disponible para poder construir vivenda unifamiliar e que as conexións e os servicios que podan atopar esas persoas que queran vir a vivir a Rois sexan ao mismo nivel que poden atopar en outros concellos veciños. O BNG estivo na alcaldía entre o ano 2013 e o 2007, porque o proxecto nacionalista non foi quen de convencer aos veciños da localidade? Eu creo que o proxecto nacionalista sí que convenceu, de feito, tivemos moita xente que seguiu revalidando o seu voto ao BNG. O que pasa é que
cambiar a ideoloxía, supoño que de moitas dos veciños, pois foi difícil de remudar en 4 anos. Ainda así, eu creo que fixemos un moi bo papel dende a alcaldía. Efectivamente, todos estes servicios que comentábamos agora, tanto a gardería municipal, como o centro de día, como un multiusos con auditorio, moitos do saneamento que se fixo no Concello, foi durante os 4 anos de goberno que estivo o BNG na alcaldía. Entón, despois deses 4 anos nos que houve aí como un revulsivo e se fixeron cousas, pois os últimos 12 anos de goberno do PP simplemente o goberno desapareceu, se limita a xestión diaria, pois efectivamente sí, cando ven un plan da Diputación, un POS ou un POL, actúan conforme as subvencións que tal, pero non se preocupan por conseguir melloras e planificación de futuro, non teñen un proxecto para o Concello. Vostede é a primeira vez que se presenta á alcaldía ante a falta de experiencia que outros valores engadidos pode aportar ao proxecto do BNG en Rois. A ver, falta de experiencia como cabeza de lista, sí. Claro. Agora mesmo xa son concelleira na corporación e levo participando na política municipal desde que tiña 18 anos, o sea que coñezo o meu concello, e eu creo que o que pode aportar é, por unha parte, ganas, ilusión. Creo firmemente que o noso concello podería ser un referente se dá a oportunidade a xente nova que colla o goberno e que aposte por esas potencialidades que é necesario poñer en valor, e iso é o que pedimos desde o BNG. O conxunto da lista do BNG, non solamente eu, somos un grupo de persoas sobradamente preparadas, moi válidas e que estamos desexando que nos den a oportunidade para poder levar adiante o noso proxecto. Na corporación conviven o Partido Popular, o PSDG, xente de Rois e o BNG. Preguntolle se cadra polo nacemento desta última forza de xente de Rois, cree que a presenza ou o xurdimento desta formación puxo en perigo o papel do BNG ou quizáis o maior apoio da veciñanza ao proxecto do bloque? A ver, efectivamente, cando se presentan diferentes alternativas, o número de votantes é o que hai e se ten que repartir o voto. Pero, independentemente diso, eu creo que a xente coñece cal é o proxecto do BNG, coñece cal é a noso cariño e o noso interés polo Concello e tamén coñece o papel que xogaron o resto de forzas políticas e ha de saber actuar en consecuencia. Bueno, falamos, se parece, agora de propostas de emprego, tamén de economía. Que iniciativas vai lanzar o BNG para que no Concello se xeren postos de traballo, que haxa máis emprego na localidade? A ver, nos agora mesmo o que apostamos serían por dúas liñas básicas. Unha é poñer en valor tanto o patrimonio natural como monumental que ten o noso Concello. Temos un patrimonio moi rico que está completamente desaproveitado e está abandonado. Entonces, o entorno natural podría ser un atractivo turístico se se pon en valor e se dignifica, e tamén o turismo en sí mismo é un motor de emprego. Por outra banda, estaría o tema da formación. Nos últimos anos o Concello se limitou a facer obradoiros de emprego dos típicos de sempre, é dicir, pois cantería, albañilería, e iso non sirve para crear emprego no noso Concello. Entón, apostamos por facer formación en aqueles sectores que efectivamente poden dar unha saída laboral. Por exemplo, na nosa comarca, un dos principais sectores de emprego é o aluminio. Non hai ninguna formación en toda a nosa comarca que permita formarse aos mozos e mozas nesa materia. E despois, pola outra banda, tamén estaría a facilitar, na medida do posible, a implantación de empresas e novos negocios, sempre conciliando iso co mantemento do entorno natural e que non sexan empresas contaminantes nin que sexan agresivas para o medio ambiente, pero sí facilitar en algunha medida que empresas que se podan querer implantar no noso Concello, pois que podan vir. Sobre esa posta en valor que comentaba agora do patrimonio natural, quixera que me concretase un poquinho máis algunha desas propostas que ten en mente o BNG para o desenvolvemento dese patrimonio, para o aproveitamento dese patrimonio. Pois, por exemplo, unha das principais atractivos turísticos son os nosos ríos e regatos. Temos dous ríos principais que son preciosos e entonces a posta ao largo desas ribeiras, por exemplo,
exemplo, de rutas de sendeirismo, pois sería xa de por sí un gran atractivo turístico. É un exemplo simplemente, é algo moi sinxelo, non leva moitos recursos económicos poñelo en marcha e tamén valoramos a posibilidade de poñer algún entorno de deportes na naturaleza, deportes activos, que tamén pode ser outra forma de atraer turismo. E sobre o turismo que falaba vostede agora, tan pretiño que este Arrois de Santiago de Compostela, con que iso supón para o sector do turismo, que pode ofrecer Rois, que ten que desenvolver o Concello para que, por exemplo, os turistas que visitan Santiago fagan parada tamén na localidade? Pois é un pouco o mesmo que incidir no mismo, é dicir, temos que poñer en valor e dinamizar, entón, a ofrecer unha información sobre o que podemos o que poden atopar se visitan o noso concello. Entón, un turista que vai a Santiago descoñece agora mismo onde está situado Rois. Máis divulgación, claro, entón, non? Máis divulgación sería unha posibilidade. Tamén temos un anaquiño pequeno, pero un anaquiño do Camiño de Santiago que discurre ali polo Faramello. Ali xusto ao lado hai un pazo precioso que é o Pazo do Faramello, que tamén é un dos atractivos a visitar. En definitiva, diseñarlles unha oferta que podamos poñer en coñecemento dos turistas para que decidan finalmente chegar ao noso concello. E logo tamén hai que poñer todo eso en conxunto, é dicir, temos que ter unha oferta tamén de lugares onde poder dormir, lugares onde poder... E iso o concello que pode facer é favorecer a implantación dese tipo de negocios. Pero, claro, é un proxecto a largo plazo. Hai que empezar a traballar niso. Se lle parece, facemos unha pequena pausa para a publicidade de contado. Seguimos falando das propostas que ten o Bloque Nacionalista Galego pero o Concello de Rois. Estamos de volta agora mesmiño. Pois seguimos neste Contrastes Rois aquí en Canal Rías Baixas. Se hai un intre, falábamos de sectores estratégicos para o desenvolvemento da localidade, como pode ser o sector do turismo. Agora ímonos meter de cheo no capítulo económico. Voulle preguntar á señora Ares, a candidata do BNG, como está a situación da economía municipal, como ve vostede as contas do Concello? A ver, o Concello agora mesmo está en unha situación de débeda que sigue sendo acuciante. É dicir, o Concello non fixo nada nestes últimos anos, non só por minorala, sino que cada vez vai incrementando, e iso o que fai é crear unha rémora que lle impide, en certa medida, afrontar moitos destas novas iniciativas que nos plantexaríamos ou que un goberno noutra situación podería facer. Entón, sería moi necesario recortar gastos inútiles que se están levando a cabo desde o Concello, cambiar un pouco tamén a forma de levar as contas con tanto oscurantismo. En moitos casos tampouco temos demasiada información a respecto de por que motivo se gastan ou en que cuestións concretas se gastan os cartos. Chegan as facturas e temos que andar preguntándolle eso, pois, unha vez que vemos os documentos das xuntas de goberno, pois que quere decir este concepto, en que se gastou isto, realmente se fixo esta obra, porque moitas veces tampouco é que se visualice eses elementos que les din que gastan e que efectivamente están aí justificados, pero que non se ven. Entón, en que se pode recortar, decía vostede agora, hai que recortar en gastos que non son necesarios? Gastos innecesarios, pois, por exemplo, todo o tema de obras e demais, priorizar as que son importantes e facer gastos, en lugar de rebachear todos os invernos un bache que en 2 meses hai que volver a rebachear, eso é un gasto inútil, porque vas a gastar o doble ou o triple en facer esa obra, cando se a proxectas e a programas e faz unha obra en condicións, pode durar moitísimo tempo. Ahora mesmo hai estradas das que ainda fixemos nós, fai 12 anos, estando no goberno, que están como primeiro día, non houbo que rebachealas. Entonces, eles din gastar moitísimos cartos en obras, é un dos seus puntos fortes, e, sin embargo, as estradas do Concello, salvando a recén arreglada agora da Deputación, non están en demasiadas boas condicións. Entonces, haberá que facer unha planificación mellor deses aspectos. Sobre a cuestión dos impostos, preguntarlle polo seu parecer sobre que hai que facer cos impostos no Concello, se hai que mantelos tal como están, se hai que subilos ou hai que baixalos. Que faría o BNG se o 26 de maio chega á alcaldía de Rois? Mira, cando falo cos veciños e lles preguntamos a respecto dos impostos, eles o que nos din é que estarían encantados de pagar impostos se tuveran servizos.
Entón, o que non se pode é cobrar impostos e que logo eu non obteña nada a cambio desde o meu goberno, é dicir, pago unha serie de contribucións, pago polo lixo, pago polo coche, calquera documento pequeno que se vai ao Concello tamén hai unha tasa pequena, pero hai unha serie de tasas. Entón, eu o que teño é que podo exixir impostos se oferto servizos. Agora mesmo o Concello tampouco que estea cobrando uns impostos exagerados se o comparas co resto de concellos da Redonda. Nin tanto ni catastro, non nos plantexamos de momento subir ningún imposto, o que sí que haberá é algo para nos moi importante, que axustalos tamén ás necesidades dos veciños. É dicir, temos proposto moitos plenos o tema de que se adapte a determinadas circunstancias, que se bonifiquen certos impostos a certas persoas para axudalos, pois novos emprendedores, mozos que se acaban de implantar, etcétera, etcétera, pode ser unha liña de subvencionar esas axudas que non implique unha liña de axudas específica. Habría que reformular, lóxicamente, eses impostos, pero se podería facer. Sobre políticas sociais xa falábamos antes ao comezo, así por riba desta cuestión, pregúntolle, segundo o seu criterio, que compre mellorar, que políticas sociais compre mellorar no Concello de Roi. Supoño que boa parte delas estarán destinadas tamén ás persoas maiores, non? Sí, a ver, nos preocupan todos os sectores. A mocidade xa comentamos tamén, sería un dos principais. As actividades destinadas á mocidade pois son casi que inexistentes, tamén, é dicir, pois sí, hai unha serie de actividades deseñadas de forma xenérica, as típicas de aeróbic, gimnasia de mantemento e demais, pero non hai actividades que podan ser, creemos nos, atraíntes e que se programen durante todo o ano. Despois, lóxicamente, a tema da terceira idade, a xente maior, pois sí, tamén é unha cuestión preocupante. Nun concello como o noso, que está sufrindo o despoboamento, cada vez queda máis xente maior, moitas veces vivindo soa nos núcleos rurais, e diseñar unha atención para esas persoas sería fundamental. Nos plantexamos desde dúas vías. Unha, o que comentábamos tamén antes, de facilitarlles o transporte, que se podan achegar, se o necesitan, ao centro médico, a farmacia, eses servizos básicos que ao mellor teñen difícil acceder se non teñen ninguén na casa que os poda desplazar. E despois, por outra parte, tamén achegarlles actividades aos diferentes núcleos. Outros aspectos que queremos reformar é poñer en funcionamento todas as escolas unitarias que ahora mesmo están abandonadas. Non todas, algunhas delas ainda siguen funcionando e teñen actividade, porque se rehabilitaran cando estábamos no goberno, se puxeran a través de cesións e máis de asociacións de veciños ou culturais que as están utilizando e as enchen tamén de contido e de actividades, pero non son actividades diseñadas desde o Concello, son actividades diseñadas polos propios veciños. Entón, o que queremos é poñer en valor todas esas infraestructuras que ten ahora mesmo o Concello e que están abandonadas, están sin contido dentro. Entón, se nunha parroquia temos un local que podemos utilizar para facer ali actividades para os maiores, pois é algo que lles permitiría chegarse, que ao mellor non van a ir hasta onde está o Concello, en Rois ou a Tiurdilde, pero até a súa parroquia sí que se poden achegar. Xa me avanzaba algunha proposta cultural con esa rehabilitación das escolas unitarias por onde van ir as liñas mestras do bloque se chega ao goberno en política cultural. Que hai que facer en Rois para que a xente tamén se implique máis na actividade social e cultural? O que tú acabas de decir, participación social. Nos queremos implicar aos veciños, queremos diseñar a política que queremos facer, non solamente no ámbito cultural, senón tamén en todos os demais, contando coa súa opinión. Entón, para iso, no ámbito cultural sobre todo, o máis importante vai ser contar coas asociacións, tanto de veciños como culturais, musicais, que temos no noso concello. Entón, moitas desas infraestructuras se poderían dotar de contido nos facilitando as mesmas, poñéndoas en bo estado, facilitándolles medios e que eles tamén propoñan actividades que nos financiaríamos e tamén que nos digan os mozos que tipo de actividades queredes. Claro, o mellor efectivamente ir a clases de pilates, pois vale, está moi ben, pero que máis necesitades aparte desa clase de aeróbico ou pilates? Temos teatro, é unha actividade que para os pequenos lles está gustando, pero así non hai moita afluencia, poñer en marcha cosas que sí que lles podan interesar. Entón, na mocidade e logo tamén
traballando con as asociacións. Queremos que participen, nos den a súa opinión e todos xuntos podamos diseñar a política cultural para o Concello. Falando de participación non só da social, senón da participación dos veciños e das veciñas na actividade política, entendo que a súa candidatura pretende incentivar este tipo de cuestións, pero a pregunta é como facer que os veciños e as veciñas se impliquen de feito nestas cuestións da actividade política, do que acontece dentro da Casa do Concello. A ver, temos tamén aí dous eixos fundamentais. Para empezar, o fundamental é que haxa transparencia, é dicir, que todos os veciños do Concello coñezan e se podan enterar do que o Concello está poñendo en marcha. Agora mesmo, cando hai alguna actividade, hai alguna oferta de emprego, hai algún tipo de oferta que fai a Casa do Concello, moitos veciños non se enteran. Se enteran, casualmente, non vamos a decir tal, aqueles que son máis amigos do grupo de goberno, eses se enteran sin ningún problema. Pero o resto da poboación, pois, o mellor, lle costa un pouco máis. Entón, nos queremos que iso sexa completamente transparente, que todo o mundo se entere de todas as actividades que se poñen en marcha e de todas as ofertas ou posibilidades que poda haber, se hai unha subvención, unha axuda, e que todo o mundo poda optar en igualdade de condicións. E despois, a hora de que participen e se impliquen, como diste, o fundamental sería, a ver, nos aí, cando estuvéramos gobernando, xa intentáramos, o que pasa que non nos dera tempo por cuestións de... Foi un mandato moi breve, foi só 4 anos, poñer en marcha, non sei exactamente uns orzamentos participativos, pero sí consultar as diferentes prioridades para cada unha das parroquias. Entón, facendo as reunións veciñais, simplemente, para pedirlles a opinión sobre cal é a vosa prioridade. É dicir, nos este ano temos X cartos para invertir na vosa parroquia, nos consideramos que o prioritario pode ser isto e isto nos costa tanto, isto nos costa tanto, isto nos costa tanto, que pretendedes ou que creedes que é o máis importante. Eso podría ser unha forma de empezar e de que logo se veñan xa, eres o mellor de motu propio, de dicirnos, oi, miña, para a próxima vez ou para o ano que ven, para maiores desto, pois pensamos que isto tamén era necesario. É dicir, se establecen canles de comunicación abertas, sin ningún tipo de medo a me vai a logo castigar ou vai a haber algún tipo de represalia ou vou a pedir un favor que logo vou ter que devolver de alguna forma, pois eu creo que se pode establecer a comunicación cos veciños e que se poden participar e integrar na xestión do Concello. Dicía vostede que era unha cousa semellante aos orzamentos participativos, aínda que non eran orzamentos participativos. Pregúntolle, por que non aposta entón o BNG de Rois pola implantación dese modelo de orzamentos participativos nos que os veciños deciden textualmente... A ver, os orzamentos participativos no país reais, tal e como se teñen implantado en outros países do tal, non existen. O único que fan é algo parecido que estamos plantexando nós. Non é un orzamento participativo real, sería poñer sobre a mesa o tocho dos orzamentos e que eles modifiquen como pode facer. E polo que lle entendín na proposta que vostede dicía, así que digamos que... Claro, entón habría que facelo antes de facer os orzamentos e logo se incorporarían os orzamentos. Entón é unha forma de vehiculizalos. Vale, en fin, sería como os orzamentos participativos e os veciños terían tamén a última palabra sobre esa parte dos cartos, entendo. Perfecto. Últimamente, por último, quero dicir, preguntarlle pola cuestión da rexeneración democrática, un concepto que estivo moi de moda nos últimos anos. Neste aspecto, tamén dende os concellos, que se pode facer? É unha resposta que vale perfectamente para o Concello de Rois, pero para o resto dos concellos de Galicia. O mismo que acabamos de decir, democratización e transparencia. É dicir, que se os veciños e veciñas poden saber e coñecen en todo momento todo o que se fai deste Concello, canto se invirte nas obras, canto se gasta en un lado ou en outro, cales son os salarios dos cargos públicos que traballan ali, todo iso fai que casos de corrupción sexan casi que imposible que se fagan, ou polo menos se sabe que podan logo actuar en consecuencia e que haxa castigo tamén político a aqueles que podan de alguna forma intentar maniobrar, que para nosa conta non vai a ser, pero por outras opcións políticas ao mellor se cada é máis habitual. Doña Ares, candidata do BNG á alcaldía de Rois, graciñas por vir a esta entrevista, mellor dito, a este debate que puido ser e que finalmente non foi. Nada, moita sorte na vindeira cita electoral do vindeiro 26 de maio.
Moitas gracias. Pois non xa o dicía eu agora, deixámolo aquí, non sen antes lembrar as vindeiras citas que temos previstas no calendario electoral de Canal Rías Baixas. Mañá mércores visítanos o Concello da Illa de Arousa, o xoves o Concello de Ribadumia, que xoga na casa, xa saben que gravamos este programa no auditorio municipal desta localidade. O venres o Concello de Meaño, o vindeiro luns, por último, o Concello de Ponte Caldelas. Como lles digo sempre, xa ven que a programación electoral de Canal Rías Baixas non ten precedentes, en total 34 debates electorais que iremos emitindo nas vindeiras semanas. Nada máis, graciñas e ata mañá.